Bueno, el luns xa son el luns ás 7 da tarde, xa sei que o vídeo tiña que estar a semana anterior, pero non houve tempo. Entonces, vou pasar de facer o que tiña, que era o salón do automóvil, porque hai moito que editar e non me dá olla. Fago isto dende o móvil, vou non editar dende o móvil, non me preocupo porque non teño tempo. Entonces, vou vos poñer o meu top 3 das como se chama? Das comparsas de Entroido da miña vila. Entonces, pois iso, teño un par de cousas gravadas ensinarevos ou con grabación ou con fotos as miñas 3 favoritas. É unha mención especial, creo, esa está. Entonces, número 1. Ai, que gracia Dios. Os Iluminados. Trataba dunha parodia de Caballero. De cando en Nadal fixos toda a parafernalia que fixo para a iluminación. Era moi gracioso, eran bombillas. O sea, xente disfrazada de bombillas e había un que era Caballero entre medio. Facendo o seu puto discurso en inglés. Dios, que gracia. Bueno, mirad no vídeo porque é moi gracioso, o sea, número 1, o sea, primero de todos. Adiós, o sea... De segundos, pois meto aos de Endulzando o Entroido ou algo así, creo que se chamaban. Había varias cousas, pero o que máis gracia me fixo non pola circunstancia en sí, sino pola motivación que tiña en riba. O sea, se o resto de persoas se aplicasen esa motivación, o Entroido era un desfase total. Era, pois iso, o señor que iba na carroza. Estou acordando de imagen bailando. Pena que diso non hai vídeo, xurolo. Se tedes vídeo algún, non sei, de alguna de Rondela tedes vídeo, pasademo, por favor. Era moi gracioso. O resto iban de Ferrero Rocher, iban de cachos de, non sei, de porcións de tarta, moitas cousas, era así moi variado, pero ese era o máis. E por último, vos vou a mencionar os de Terra de Condes, obviamente, porque son de Redondela. E ademais, porque gustoume moito a combinación de colores que usaron, porque sí que houbo dous que foron da temática de Atrapasoños. Eles iban da lenda do... non me sei o nome da lenda. Era unha lenda dos Atrapasoños, e había outros que eran o mesmo, pero os colores eran como máis chillóns, eran rosas fucsias, amarelos fucsias, etc. Entonces eles levaban, poñemos foto, azul, marrón, branco, sea moi combinado moi ben, estaba ben. Entonces, pois, top 3. Mención especial a os de Marín. Encantoume porque mirade o vídeo, levaban música, é dicir, música no, levaban unha banda propia. Porque casi todo o mundo ahora aproveita para meter uns altavoces con como se chama, con un ordenador e punto. E a veces botes en falta pois unha banda con seus tambores e demais. E non sei vos, pero a min chágame máis, pégase mo ritmo máis. E a verdade foi o que máis me molou diso. Non só o son e a música, senón as filas. É dicir, estaba moi ben aliñado, seguían os pasos ben e daban unha imaxe global pois bastante bonita. E iso é todo. Ostra, o vídeo máis corto que fixen en meses.
Pois nada, espero que vos gustase, a ver se me dá tempo a editar algo máis para o seguinte vídeo. E se non, pois farei algo gordo tamén, porque non me dá vida, de verdade, En fin, deixo de queixarme xa, que aburro. Veña, aburiño, chao!